co que nos estás contando, comparando un poquinho co que acabamos de ver esas imaxes, podemos dicir que é unha auténtica barbaridade, non? Bueno, a Guardia Civil xa tiña coñecemento deste tipo de carreiras ilegais e por iso pois estableceu un dispositivo especial de vixilancia para precisamente controlalas. E dese dispositivo saíron 50 coches revisados, 21 deles denunciados por circulación temeraria, por conducción temeraria. Atención, porque os responsables vanse ter que enfrontar a multas de 500 euros e a retirada de ata 6 puntos do carné. Claro, é unha zona na que viven veciños que din que están fartos nos últimos meses de ver accións como estas e que xa non poden nin sequera sair tranquilos á rúa. A veciñanza de Castro de Beiro está preocupada polas carreiras ilegais que se celebran ás fines de semana. No último operativo da Garda Civil, 50 vehículos foron controlados e 21 acabaron con denuncia por condución temeraria. Moncho, por esta costa que fan os coches? Pois mira, normalmente suben polas curvas e baixan por aquí, como se fora un circuito. E logo o problema que temos nós, os veciños de aquí, é que o problema que van por aquí por o pueblo, a todo meter, a toda a velocidade, fan ruido, fan trompos ao lado das casas, e entón estamos moi inquietos sobre isto. Tedes medo que haiba un accidente? É que pode haber, é que xa houve haber. Castro de Beiro, nos seus tempos, esa subida foi unha subida mítica. Entonces, hoxe, pois, os rapaces novos, pois, queren recordar aqueles tempos e van correr ali por de noite, van facer ali tal, vanse divertir e non pensan nas consecuencias que pode ter, non valoran que hai outra xente que está descansando e que lle interrompen o seu descanso. A que velocidade poden ir por aquí? Aquí incluso, ao lado das casas, incluso de 100 para arriba. Ata que hora poden estar? Toda a noite. Da unha pa diante. Veñen subindo aquí por estas curvas, volven baixar, volven subir, viernes, sábado, algún día por la semana, sempre de noite, con coches que fan moito ruido, claro. Acabaste de dormir e a media hora xa estás desperto outra vez. Iso que hai aí na estrada é marcas dos coches? Obviamente, porque fan a subida das curvas, fan trompos, fan carreiras, póñense en paralelo aquí toda esta recta por o medio do pueblo. Estamos en peligro, aparte do ruido que fan que non deixan dormir. Moito ruido, trompos, derrapaxes, e esas horas da noite, pois oise, escoitase todo, entón a xente incluso se sobresalta, e vamos, eu por o que teño falado con máis xente, a xente xa procura os venres non tocar ese tramo, Bueno, a mí se me ocurre a baixar por estas curvas un viernes a noite. Vais a encontrar con esa xente que estamos falando de 10, 20, 30 coches que suben en grupiños de 5 ou de 10, seguido uno tras outro. A vosa petición cal é? Que poñan bandas destas, que veña a Guardia Civil de vez en cuando facer o seu traballo, e que estos rapaces que se sigan divertindo, pero non donde molestan e donde hai peligro. E para que vexades como ten que ser un coche, Luís, aquí está o coche dos teus ollos, do teu corazón, verdad? Home, por suposto, lévanos dado moitas satisfaccións. Porque queremos insistir, gústanos moito que haxa competicións e que se cumplan sempre as normas de seguridade, que aquí non queremos demonizar absolutamente nada, pero as cousas, como decías, Luís, hai que facelas ben. E nós hoxe queremos traer a mostra do coche de Luís para que vexades o importante e as enormes medidas de seguridade, Luís, que tedes no voso coche. Por exemplo, eu xa o primeiro que vexo esta barra enorme que está na porta. Isto leva todo un arco de seguridade, un arco homologado pola Federación Internacional de Automobilismo, super rígido, que fai que teñamos un habitáculo que en caso de golpe xa isto nunca se comprima e teñas aí un espacio no que podes sobrevivir, non? Vemos un asento de seguridade que tamén ten que estar homologado. Luís, vouche pedir que te sentes, porque estou vendo, perdón, a Dani, ese cinturón que non é como os nosos coches. Ten que ter 6 puntos de anclaxe, son cinturóns como todo, son cinturóns homologados. Temos que ter, aquí temos 6 puntos para ver perfectamente que vamos perfectamente anclados. Temos as barras das que falábamos, cinturóns, levamos casco, roupa ignífuga, levamos un Hans para non ter moito desplazamento cervical en caso de... Luís, chamame a atención, obviamente aquí non hai nada de airbags e demais, por qué? Efectivamente, porque aí xa non chegamos, é dicir, o airbag está pensado nun vehículo de estrada que podes chegar a impactar co volante. Aquí ti vas perfectamente sujeto, vamos a levar todos os cinturóns postos, por suposto, casco tamén Hans e roupa ignífuga. Ai, había outro aquí escondido, xa dicía que faltaba algo, Isto xa como un avión. Efectivamente. E aparte isto soltase todo moi rapidiño, está todo preparado
para que en caso de que haxa impacto haxa moita seguridade. Levamos un cortacorrientes que con este botón solo cortamos toda a corriente do vehículo, levamos un sistema de extinción automática e levamos moitísima seguridade sobre todo. Luis, que lle das aquí el botón vermello Sí. e para a corrente. Efectivamente, eu dolle para lá e cortamos a corriente completamente. En caso de que haxa un conato de incendio, damos este botón e temos un extintor que vacía e apaga calquer inicio de incendio. Estamos vendo o coche, está enseñando aí Dani Cabanas como sempre maravillosamente. Luis, non sei se por fora podemos falar de algunha medida especial ou por fora sí que non podemos ver aparentes diferenzas. No, por fora non hai grandes diferencias, máis alá de que temos dous botóns aí, de maneira que o público tamén podería apagar o coche, cortar a corrente. Estou vendo ben, son estes dous vermellos que temos aquí xusto onde limpia parabrisas, non? Si eu teño un golpe e quedo inconsciente, o público aí pode quitar a corrente de coche, pode facer saltar tamén a extinción. E logo o vehículo leva o depósito no medio do habitáculo en lugar de leválo nos fondos. Vai protegido tamén por abaixo, é dicir, ainda que estéticamente parezca igual un mini con pegatinas, evidentemente o vehículo é específico, de uso específico para a competición. Luis, agora que temos aí o compañeiro Dani perfectamente vendo o cinturón, explicabas que ten 6 puntos de amarre, non? E tamén vemos a panca de marchas e non sei exactamente que é isto. Este é un freno de man, non é un freno de man para aparcar, sino para bloquear as rodas traseiras e girar nos cruces máis pechados. Isto é un vehículo exclusivamente para a competición, permite cambiar as marchas sin baixar embrague, frena moi ben, acelera moi ben, ten un chasis moi bo. E estes botóns todos que vemos por aquí fan algo especial? Son todo regulacións. Eu vexei un vermello que pon push, que é aí abaixo. Efectivamente, este é o de extinción automática, é dicir, en caso de golpe lle damos e nos fai saltar o segundo extintor. Porque temos tamén dous extintores, temos, en caso de impacto vemos que quedamos aquí sujetos e solo con facer isto, se lle damos, xa queda totalmente dun toque solo. Un toquinho xa sai. Luis, permite un momentinho, vou dar unha voltiña. Non saias, por favor. Dou eu rapidamente a volta por este coche. Mi madriña, Dani Cabanas, se me meten a mí neste coche e monto un lío que non pode ser. Voume meter dentro porque non quero eu despedir. Mira para aí como teño que facer para poder entrar e queda o corpo encaixado, Luis? Sí, aquí vas perfectamente sujeto e precisamente é importante incluso que o baquet sea da talla do piloto ou do copiloto. A labor do copiloto tamén é fundamental e moitas veces non está moi recoñecida. Luis, este asento para min vale, teño que ir contigo de copiloto. Creo que os asentos teñen data de caducidade, 5 anos e hai que cambiarlos, úselos ou non. Sí, os asentos, os cinturóns, todo o equipo de seguridade ten a súa caducidade e, por suposto, ten que ser homologado e pasa o tempo e hai que cambiarlo por seguridade. A seguridade é o máis importante, tanto para nós como para o público que está vendo as carreiras, que é fundamental que se coloquen sempre en zonas ailladas e que non se... Sempre facéndolle caso a quen sabe. Señoras e señores, é un placer estar con Luis Penido, porque de verdade que é unha das estrelas mundiais. Sei que non lle gusta que o diga moito, pero é así. E o que vamos facer agora para despedir esta conexión, xa vos deixo aí con María. Luis, a que a min encantame escoitar o son deste coche, por favor, a ver se o podes encender un pouquiño. E moitas grazas por estar con nos regalos. Gracias a vos. Dalle.